Ola, neste vídeo estamos xa xusto case no ecuador deste manual. En este vídeo falaremos do tema sexto, o tema que fala da imaxe ou imaxes que do ser humano se tiñan na Idade Moderna. Esta Idade Moderna, lembremos que no anterior capítulo San Martín deixábanos no Renacemento, no punto de xiro que supón a conquista do continente americano. Pois neste capítulo comezamos con o cambio da imaxe do ser humano presente na filosofía de Descartes. Logo pasaremos estamos no século XVII, pasaremos a continuación ao século XVIII, o século da Ilustración, e, e logo dentro desta ilustración teremos as antropoloxías de Rousseau e, por último, saltaremos ás antropoloxías de Kant. Descoñezo se conseguirei acabar este tema así de corrido, primeiro por unha cuestión tecnolóxica, segundo porque non é o meu mellor día de estado de saúde, entón é probable que como xa pasou fai un par de capítulos se quede pola metade e logo continue outro día. Bueno, pido tamén desculpas polos posibles erros que poida cometer, teño a cabeza un tanto embotada. Comenzamos. Decíamos que no Renacemento nacía esa actitude antropolóxica, que non estaba presente na época anterior, no medievo, cando o ser humano estaba perfectamente explicado dende Deus e dende o mundo, non? Bueno, con esta apertura do espazo antropolóxico aparece tamén o estudo dos outros como modelos de ser humano, como xa vimos no Renacemento, non? Tanto os outros da antigüidade, grega e romana, como os outros aínda descoñecidos para os gregos e romanos e que serían coñecidos nesta época de conquista, non? Bueno, como é contextualmente o comezo da Idade Moderna, non? Estamos no século, finais do século XV, comezos do século XVI. Bueno, a Idade Moderna supón a confluencia de tres factores no tocante a esta cuestión antropolóxica que estamos falando. Por un lado, o desenvolvemento do capitalismo, de economías de mercado, o desenvolvemento dos sectores económicos de tipo, pues eso, no referentes ao mercado, non? Comerciantes, todo o relativo ao comercio marítimo, sofre un desenvolvemento que na etapa previa estaría máis posta no foco na agricultura, non? E na gandería tamén, en certo xeito. Eso por un lado, todos os cambios a nivel económico, o desenvolvemento da clase burguesa. Por outra banda, o triunfo da ciencia física e matemática que atopamos en Galileo, rompe con determinados esquemas que funcionaban e que eran proveitosos na etapa anterior, máis que cos descubrimentos de Galileo en canto a física, todas as súas teorías, experimentos mentais, etc., iniciase unha nova tradición científica, non? Que se desenvolverá pois a continuación, con xa máis tarde con Newton, etc., non? Sería ese comezo, ese albor da ciencia xa nunha concepción xa que poderíamos aproximar á contemporánea, non? E por último, xa no tema antropolóxico, atopamos unha neutralización moral da antropoloxía. Decíamos que o esquema clasificatorio de salvaxismo, barbarie e civilización que comezamos a ver no século XVI, a comezos do século XVI, en todo o relativo aos debates en torno á cuestión indíxena, nos escritos ideolóxicos, non? Que vemos nesta época, non son aínda dunha cientificidade como para amosarnos a unha antropoloxía explícita, mas sí que temos unha antropoloxía implícita con eso. Bueno,
esa antropoloxía implícita iba damando unha intencionalidade moral. Ese esquema clasificatorio, salvaxismo, barbarie, civilización, nace cunha intención moral, non? De aproximarnos a contrastación entre as moralidades dos povos e incluso, nalgúns casos, de servir a crítica propia de Occidente dende os modos de vida das novas, bueno, dos indígenas, non? Descubertos, era o caso de Montaigne. Bueno, temos entón que nesta etapa, na Idade Moderna, o que fai é que esa carga moral que ía no esquema clasificatorio desaparece, non? Atopamos xa o comezo dunha explicitación científica da antropoloxía. Bueno, comezamos a Idade Moderna coa filosofía de Descartes, non? A filosofía de Descartes supón un intento, un proxecto de aplicar ao pensamento filosófico o modus operandi e o éxito explicativo que Galileo obtivera coa súa física, non? Coa súa física matemática, se se quere, non? Descartes intenta, polo tanto, dotar a filosofía dun ríxido método que permita chegar ás verdades, non? Deixarse de divagacións, non? E de cuestións, rexeitar por completo os dogmas, non? Que na Idade Media se empezaban a cuestionar, comezar cunha dúbida metódica, e a partir desa primeira certeza que Descartes atopa coa súa dúbida metódica, que esa primeira certeza é o cogito dubitante, non? O eu que dubida, que está como unha verdade irreductible, unha idea clara e simple, que dirá el, non? Unha verdade evidente por si mesma e distinta, non? Esa primeira verdade servirá para construir o seu edificio metódico, non? Na filosofía. Bueno, cales son os rasgos da filosofía de Descartes? Pois, por un lado, o que vemos, a desconfianza dos sentidos que o leva, que está no inicio deste proceso de dúbida metódica, non? Cuestiona a información recibida polos sentidos, incluso a posibilidade de que esteamos a ser enganados, non? Por un xenio maligno, a súa famosa hipótese do xenio maligno. Por outra banda, outro rasgo, este modelo matemático do pensamento seguro, a aplicación metodolóxica ao pensamento filosófico. O seguinte rasgo, importantísimo, nese atopar ese cogito como verdade irreductible e molde de futuras verdades, Descartes separa ese cogito atopado desa res extensa. Dirá res substancia, non? Dirá Descartes que estará por un lado a res extensa, o corpo, o mundo, o físico, e por outro lado a res cogitans, non? A substancia pensante, a substancia que, en última instancia, é a que está sostendo e accionando ese proceso metódico que leva ao descubrimento desa substancia pensante a sí mesma, non? Entón, esta natureza externa, a res extensa, estará rexida por unhas leis deterministas de tipo mecánico, como as pensadas por Galileo, aquí onde vemos outra forte influencia, non só a cuestión metódica na filosofía, senón a concepción da natureza como unha máquina, como o mecanicismo, non? Como un conxunto de elementos que se rexe por ríxidas leis mecánicas, que se poden, en última instancia, matematizar e explicar. De aí que Descartes desenvolvera moitas investigacións na mecánica de choques, en concreto con moi pouco éxito, pero bueno, é importante sinalar isto, sobre todo as correccións que Christian Huygens fará deses cálculos, non? Sobre os choques. Bueno, entón,
Cal é o resultado? Temos, por un lado, unha natureza mecanicista, a concepción mecanicista desa natureza externa, e temos en contraposición esa substancia pensante, ese cogito, que, dirá Descartes, non está contaminado por ningún elemento exterior, é independente, a conexión entre interior e exterior será unha cuestión delicada en Descartes e que finalmente acabará atribuindo a glándula pineal, pero bueno, isto é fariña de outro costal. Ese cogito interno sería igual en todos os seres humanos. Que se está aniquilando aquí? A diferenza, a posibilidade de alteridade humana. En última instancia, ese igualar todos os coguitos humanos o que fai é eliminar a posibilidade de comprender a diferenza humana, as diversidades culturais. A consecuencia disto, a antropoloxía entendida dende un punto de vista actual queda expulsada do pensamento filosófico. Non se a filosofía no seu pensamento metódico atopa un coguito que é un coguito puro e que é igual en todos os seres humanos, que sentido ten que na filosofía se inclúa ese estudo da diferenza, non? Da diversidade humana, das diversas culturas e manifestacións. Non tería ningún sentido. Entón, vemos como aquí a antropoloxía se queda apartada desa filosofía, non? Non se construirá, polo tanto, unha antropoloxía filosófica baixo esta tradición de cartesiana, senón que a antropoloxía, na súa separación da filosofía, co paso dos séculos, iráse construindo como unha etnoloxía. Ao faltar esa pata filosófica, irá articulándose como unha ciencia que estude as distintas sociedades e culturas, pero de xeito independente, parcelario, descoidando ese estudo do ser humano da humanidade en común que uniría a todas as culturas, non? O estudo da igualdade a partir da diferenza. Isto estaría marxinado. Entón, a antropoloxía acabaría convertíndose nunha etnoloxía e esa etnoloxía acabaría caendo, polo tanto, tendo grupos illados de humanos nun relativismo. Sería a consecuencia última que tería a súa manifestación sobre todo nas correntes antropolóxicas do século XX e aínda nos nosos tempos con menor vigor. Bueno, entón, en resumidas contas, atopamos en Descartes estes principios cientificistas e mecanicistas, non? Que fan ver ao mundo como un mundo non humano, como un mundo mecánico, non? Como un mundo galileano. Ao mesmo tempo que Descartes atopamos o pensamento filosófico de Pascal, non? Coa súa distinción entre razón e corazón, e tamén o pensamento de Montaigne, que xa comentamos no anterior capítulo, non? A cuestión de como a etnografía que chega das Américas lle serve como unha base para a súa crítica moral da sociedade europea. Bueno, con isto pechamos a parte de Descartes. Que se dá tamén outro movimento clave nesta idade moderna, nesta primeira parte da idade moderna? Bueno, dáse o triunfo da ideoloxía colonial. Atopábamos no anterior capítulo esas imaxes da conquista de América, ese trato brutal, esas condicións terribles de traballo e de vida a que os indígenas quedaban sometidos a pesar da promulgación de diversas leis e da bula papal, de que gañasen no debate sobre a consideración humana dos indígenas, digamos, os vós, entre aspas, non? Os que os consideraban como humanos e que reivindicaban para eles un trato xusto, a pesar desa victoria ideolóxica. Na práctica, as condicións eran lamentables, establecíanse
réximes de semi-esclavismo, incluso en algúns casos moi habituais, por desgraza, réximes de esclavismo, de escravos traídos de África ou incluso capturados no propio continente, a pesar de que estaba prohibido. Estas situacións miserables facía que fose un fervedoiro de conflictividade, esas encomendas, esas misións, eses enclaves colonizadores en América Latina, por continente americano en xeral, non? Eran un foco de conflictividade. Entón, cal é a solución a esta situación? Cal é a solución que emerxe para evitar esta conflictividade? Bueno, pois trataríase de o ánimo a civilizar aos salvaxes, non? Trataríase de que o esquema clasificatorio de salvaxismo, barbarie e civilización perde o seu trasfondo moral para aplicarse un intento de traer a eses salvaxes a civilización como un xeito de eliminar a súa indolencia, non? Este concepto usará un teórico alemán que agora mesmo Humboldt, na súa viaxe, se non me lembro mal, por Cuba, moito máis tarde, a indolencia destas persoas, non? Que tendo recursos, feito, recomendou o propio Humboldt queimar e arrasar as plantacións, creo que eran de plataneiras, que lles permitían vivir, máis ou menos ter uns recursos alimenticios dos que dispoñer e non ter que así someterse a condicións lamentables de traballo, non? Pois o propio Humboldt recomenda arrasar con eses cultivos para precisamente eliminar esa indolencia e facer que se sometesen a ese xugo laboral, non? Bueno, entón, este intento de eliminar esa indolencia, de traer aos salvaxes cara á civilización, fai que ese esquema clasificatorio xa non sexa un esquema con intención moral, senón que sexa un esquema progresivo, non? Que trataría de que a humanidade transcorrería ao longo desas fases, non? Habería unhas comunidades ou grupos que estarían máis ou menos avanzados nese esquema clasificatorio que avanza, non? Entón, teríamos, pois, eso, por un lado, o esquema clasificatorio, e por outro, a evolución da cultura, de a barbarie sería o elemento intermedio, non? Neste punto, nada máis que simplemente a cuestión da intención moral se perde e se aparece unha antropoloxía de tipo científico, non? Bueno, esta sería o peche á ideoloxía colonial, a este triunfo da ideoloxía de traer aos salvaxes a cara á civilización, non? Bueno, a ilustración. A continuación, o século XVIII caracterízase por lugar común, non? A proliferación de autores e de pensamento de tipo ilustrado, que pretende arrancar a humanidade da minoría de idade na que é autoculpable, non? En termos de Kant, que intenta facer triunfar a razón, e que ao mesmo tempo contén a ilustración unha crítica a como esa ciencia que atopábamos que se desenvolvía no século anterior, esa concepción do mundo mecanicista, expulsa do seu seo aos rasgos humanos. Atopamos, como di Diderot, un dos representantes máis importantes da ilustración, un mundo sen humanidade, non? Un mundo non humano, onde o humano non tería lugar nese mundo contemplado pola ciencia, non? Un mundo con leis ríxidas, deterministas. Entón, en parello a esta cuestión, temos como rasgo de ilustración que a providencia, a idea de providencia divina que tan presente na Idade Media, deriva, secularízase, perde o seu carácter relixioso, teolóxico, para convertirse na idea de progreso, que será fundamental o mito do progreso
mito caracterizado pexorativamente, non tan pexorativamente, descriptivamente, non? É unha idea que se impón nesta etapa e que aínda a día de hoxe atopamos unha concepción implícita de progreso en case calquera discurso que fale da historia, non? Este é un rasgo fundamental da Ilustración. E no seo da Ilustración, un dos autores máis importantes, Jean-Jacques Rousseau, ten unha serie de estudos sobre a antropoloxía, non? Que, máis ben estudos antropolóxicos, que nos fan observar o momento no que as tres antropoloxías estuveron unidas nese autor, non? Na súa obra Estudo sobre a orixe das linguas, Rousseau propón que para estudar os homes debemos mirar preto de nós, no noso entorno, nos persoas que vayamos coñecendo, máis que para estudar ao home, entendendo aquí, ainda que non intento neutralizar a carga machista que podía ter Rousseau, mas creo que neste caso se refería máis ben aos humanos, non? Que por un lado estudar aos humanos implicaba estudar, o sea, mirar cerca, non? Mirar preto, pero que estudar ao humano, non? A esa esencia humana, de novo atopamos, non? Esa contraposición, antropoloxía de rasgos, antropoloxía esencial, estudar aos homes, estudiar ao home, debíamos mirar lonxe. Isto atopámonos na obra Estudo sobre a orixe das linguas. Na obra Discurso sobre a desigualdade dos homes fai outra distinción parella e tamén moi ilustrativa, non? Do seu punto de vista. Teríamos, por un lado, un enfoque histórico que estudaría a eses humanos, non? O enfoque histórico, como se foron desenvolvendo as distintas sociedades, etc. E logo teríamos un enfoque antropolóxico, non di el, un estudo que vai directamente a estudar o home, o humano, non? O sea, xa temos un pouco delimitado cal sería esa idea antropolóxica por parte de Rousseau, non? Esa idea antropolóxica que consistiría en que é imprescindible estudar as diferenzas, é imprescindible coñecer aos outros que en Rousseau teñen un valor superior a nós. Pensemos que Rousseau ten esa noción de que o estado de natureza é o estado puro, e a sociedade, canto máis avanzada ou canto máis complexa, peor, non? É esa sociedade a que corrompe a bondade natural das persoas, non? Entón, teríamos en que para coñecer as propiedades do ser humano, non? Temos que primeiro estudar as diferenzas. Ese discurso da igualdade humana, non? Ese atopar as propiedades da humanidade, sería co que se definiría o estado de natureza. Non habería certa equivalencia, ainda que fose a nivel metafórico, non? Entre ese estado de natureza bondadosa, non? Esa verdadeira esencia humana sería esa, non? Corresponderíase con ese, metafóricamente, con ese discurso da igualdade humana, que debería partir sempre do estudo das diferenzas, non? Entón, sería un estado natural que non contén elementos do estado de sociedade e que, ao mesmo tempo, é unha posibilidade connatural humana. Ou sexa, este estado de natureza non só é un concepto límite, non? Algo que Rousseau plantexa para explicar a degeneración da sociedade, senón que é unha posibilidade que pode ser posta en práctica progresivamente, non? Entón, ao mesmo tempo que estuda ese discurso da igualdade humana, fai un doble camiño Rousseau, porque tamén estuda a xénese da desigualdade. Veremos que o nome da obra é Discurso sobre a desigualdade dos homes. A partir dese discurso da igualdade, poderíamos establecer cal foi a xénese
da desigualdade que observamos a día de hoxe, non? De todos os abusos e dominacións. Aquí a igualdade, este discurso da igualdade, a igualdade non só é un concepto moral, como atopamos unha forte carga moral, non? De crítica ao estado de sociedade europeo, senón que además é científicamente fecundo. Non se queda nunha cuestión puramente moralista e de reflexión ética, que tamén podría ser interesante, senón que además lle serve como principio heurístico, como principio guía, como orientación á hora de abordar as súas antropoloxías. Por que antropoloxías en plural? Bueno, e con isto rematamos o apartado de Rousseau. O discurso sobre a desigualdade nesa obra contense unha explicación da xénese da desigualdade como un triple salto. Habería un triple salto no que a humanidade pasaría, por un lado, dende a animalidade á humanidade. Por outro lado, pasaría dende a natureza á cultura. E, por último, dende o sentimento á razón. Ese triple salto sería a xénese desa desigualdade que hoxe en día observamos, non? Entón, ese triple salto, aquí é unha lectura que San Martín toma de Levi Strauss, supón un paralelismo coas tres antropoloxías que a día de hoxe se atopan como ramas, disciplinas separadas, aínda en contacto ou en choque, pero separadas a fin de contas. Teríamos a antropoloxía biolóxica, que sería a que estudaría, como veremos no último bloque, o paso da animalidade á humanidade. E teríamos, por outro lado, a antropoloxía cultural e social, que sería ese salto dende a natureza á cultura, a emerxencia da cultura. E, por último, sería a antropoloxía filosófica, a que se correspondería un pouco, non, con ese paso do sentimento á razón, con esa reflexión sobre o ser humano que non só afecta aos saltos humanos, non, senón a esa orientación moral que reside, esa antropoloxía filosófica reside máis que neste terceiro salto, polo menos é o que eu interpreto deste texto de San Martín, non? Non é tanto neste terceiro salto de sentimento a razón como na profunda intención moral que subxace a obra de Rousseau, non? A súa aplicación crítica como unha crítica que intente servir de catarse para ver as deficiencias do estado de sociedade que había no seu tempo e que aínda a día de hoxe podemos atopar exemplos de todas estas cuestións terribles, non, que ele observaba. E con isto rematamos este punto de Rousseau, destacando que neste discurso da igualdade, concepto fundamental de Rousseau aquí, con respecto a esa xénese da desigualdade atopamos un movimento dialéctico, non? É moi importante esa dialéctica igualdade-desigualdade, non? Que será a que vertebrará esa intención moral na que radicaría a antropoloxía filosófica. Bueno, esta vai ser a terceira vez que intente gravar esta última parte do capítulo. Agardo que a tecnoloxía non se poña de novo na miña contra. Imos entón, antes de que todo se torza. A antropoloxía filosófica kantiana. Este é o último epígrafe deste capítulo. Acabábamos de analizar as antropoloxías en plural de Rousseau, e o xeito no que estaban entretecidas. Pois no caso de Kant temos unha dificultade bastante grande. Temos varias dificultades. A primeira delas, na antropoloxía kantiana, é cal é propiamente a antropoloxía de Kant. En vida de Kant temos unha obra denominada Antropoloxía en sentido pragmático, se non me equivoco foi publicada no 1798, aínda que si creo lembrar que ese o ano da publicación, mas o problema é que é un texto que el publica a partir de leccións que el deu
a comezos dos 70. É dicir, é casi publicada máis de 20 anos máis tarde de que impartise esas leccións de antropoloxía en sentido pragmático. Pero logo da súa morte, temos un conxunto de obras baixo o nome de antropoloxía, no que pois se recollían un pouco os escritos antropolóxicos de Kant. Non? Entre elas, a máis importante probablemente sexa a así denominada antropoloxía filosófica, que é a publicada por Starke no, creo lembrar, no 1830 ou nesa década en todo caso. Xa levaba máis de 2 décadas falecido Kant e, a pesares desa denominación, en alemán Menschenkunde, non? O saber sobre o humano, sobre a humanidade ou antropoloxía filosófica, non se trataría de algo sustancialmente diferente da antropoloxía en sentido pragmático. Non? Logo temos outros manuscritos como un de moi difícil pronunciación, que non sei moi ben como se pronunciaría, Rongovius ou algo similar, e outras fontes, non? Que temos antropoloxías chamada antropoloxía práctica, que é un anaco de outro manuscrito e incluso outros fragmentos publicados máis recentemente. Entón a primeira dificultade que atopamos é múltiples fontes para a antropoloxía kantiana e ademais con múltiples nomes. Temos antropoloxía pragmática, temos o nome de antropoloxía filosófica, temos o nome de antropoloxía práctica. Cal delas pode ser realmente a antropoloxía filosófica, non? Outro problema fundamental a ollos de San Martín, do autor do manual, máis importante incluso que o problema das fontes, é a dificultade que supón para a obra kantiana, para o seu sistema, conxugar un suxeito trascendental, que sería aquel que aborda na súa filosofía, non? O suxeito que é a condición de posibilidade de toda experiencia, de todo coñecemento, non? Ese suxeito trascendental que analiza na súa etapa crítica, non? Como conxugar ese co suxeito humano que sería o propio da antropoloxía, o que se estudaría na antropoloxía, non? Teríamos aí unha problemática de conxugación dos dous suxeitos, non? E logo, outra dificultade, cal é a resposta á pregunta que é o ser humano, que é o home? Decíamos que Kant remitía nas súas leccións sobre lóxica as tres preguntas que formulaba nas respectivas obras da etapa crítica: que podemos saber, crítica da razón pura; que debemos facer, crítica da razón práctica; que nos cabe agardar, esta estaría pois na crítica do xuízo e tamén noutras obras dedicadas á teoloxía racional. Esas tres preguntas remitirían á pregunta de que é o ser humano, que é o home. Esta pregunta, pois, parece que a priori non atopamos unha resposta firme en ningún dos fragmentos que decíamos que se etiquetaban baixo o nome de antropoloxía, non? Entón, ese xiro antropolóxico que Kant acomete, nese momento no que remite todas as tres preguntas principais da súa filosofía a esa última pregunta que sería o obxecto de estudo da antropoloxía filosófica, non? Da disciplina que estamos estudando. Esta disciplina tería como fin responder en última instancia a esa pregunta. E non atopamos esa resposta. Entón, tendo en conta estas dificultades, non? Pois haberá que ir debullando, analizando unha a unha as principais antropoloxías que atopamos en Kant, non? Bueno, decíamos, nin a antropoloxía filosófica de Starke, nin a antropoloxía en sentido pragmático,
a única publicada en vida por el, son antropoloxías filosóficas propiamente ditas, non? Como veremos máis tarde, trataríase de unha especie de antropoloxía social ou cultural, non? Con distinta abordaxe, con distinto sistema teórico e metodoloxía, pero en esencia pois falaría do estudo das culturas, do estudo dos suxeitos concretos en sociedade, non? E de elementos culturais. Non trataría de establecer un estudo sistemático e científico de que é o home, non? É filosófico. Bueno, entón, haberá que ir analizando os distintos sentidos que adquire a palabra antropoloxía en Kant, non? Bueno, topamos na crítica da razón pura que entende a antropoloxía como antropoloxía fisiolóxica. A antropoloxía fisiolóxica sería o equivalente á nosa antropoloxía biolóxica, non? Que xa vimos tamén como aparecía en Rousseau. E será aquela que estude, según el, o que a natureza fixo de nós. Este é o sentido que ten o termo antropoloxía utilizado na súa obra A crítica da razón pura. E cando se fala do xiro antropolóxico kantiano, non? Estamos a falar dese proceso polo cal o seu sistema filosófico tería como filosofía primeira unha antropoloxía filosófica, non? Entón, este xiro materialízase xa nos anos 60, no 1760 ou máis adiante. San Martín menciona explícitamente a correspondencia ou os fragmentos concretos nos que as pasaxes nas que Kant comenta que está creando un sistema filosófico con esa antropoloxía como cerne, como filosofía primeira, como filosofía fundamental a partir da cal se conectarían ou bueno, diverxerían as distintas ramas filosóficas, non? Entón, este xiro que se dá nos anos 60, Kant toma como base o esquema de Wolff. Christian Wolff pasa por ser un dos grandes sistematizadores da filosofía prekantiana, non? E establecía unha filosofía na cal habería unha metafísica xeral que ocuparía o posto desa filosofía primeira, que é a filosofía sobre o ser, sobre as causas, etc. E a partir desa metafísica xeral habería metafísicas especiais, non? Metafísicas regionais, pois as ramas, non? Da filosofía, pois, sobre o mundo, que sería a cosmoloxía, sobre a Deus, que sería a teoloxía, non? E sobre a alma, sobre digamos, o ser humano, non? En sentido amplo, sería a psicoloxía. Kant, nesa primeira reforma que atopamos consignada na súa correspondencia, utiliza como filosofía primeira o que el denomina psicoloxía empírica, non? Esa ocuparía o lugar da metafísica primeira. Nos anos 70, no 1770 e poucos, non sei se o 1, o 2, o 3, e aí altera este sistema cambiando o nome dende psicoloxía experimental ou psicoloxía empírica, perdón, ata antropoloxía, non? Aí é cando xa ciframos o xiro antropolóxico kantiano verdadeiro. Sobre cando acontece este xiro antropolóxico kantiano, hai sinala San Martín dous pensamentos enfrentados, non? Un deles é o do teórico Hinske, que sinala que é neste punto, non? No punto no que comezarían as súas clases sobre que logo publicaría en Antropoloxía en sentido pragmático, non? Aquí, ou incluso nesa correspondencia previa, sería para Hinske o momento do xiro antropolóxico kantiano, e para Otto Marquardt, sería máis tarde ese xiro kantiano. El remite en concreto á etapa crítica,
a crítica da razón pura, non? Como a primeira das obras desa etapa crítica. Entón teríamos por un lado un teórico que defende un xiro antropolóxico na época precrítica e outro, Marquardt, que o ubica na etapa crítica. Bueno, entón, unha vez comprendido que é ese xiro antropolóxico kantiano, decíamos que, por un lado, a antropoloxía na crítica da razón pura entendíase como antropoloxía fisiolóxica. Entón, que é esta antropoloxía pragmática que atopamos na súa única obra publicada en vida, nesas leccións logo de que acometese ese xiro antropolóxico, non? Xiro antropolóxico que, por outra parte, é criticado non por Bertrand Russell cando denomina contrarrevolución tolemaica, non? Di que parafraseando a Kant, non, que sinalaba que a súa filosofía suporía un xiro copernicano, non? No que se coloca pasa dese realismo no que se coloca no lugar central o obxecto e sobre el circularía o suxeito de coñecemento, non? A un esquema como o kantiano no que sería o suxeito o que constitúe coñecendo, experimentando ese obxecto, non? Sería a través da imposición das formas da intuición, a través da imposición das categorías, do esquematismo trascendental, as distintas fases que estuda, non? Na crítica da razón pura sería así como se constituiría ese obxecto. Sinala Bertrand Russell que esa denominación de xiro copernicano en todo caso sería contraria ao que fai Kant con ese esquema, non? Colocar o suxeito no centro non sería acometer un xiro copernicano. O esquema copernicano precisamente desprazaba a Terra do centro do universo con respecto ao sistema tolemaico, aristotélico tolemaico, non? Que era o que era hexemónico antes do triunfo das ideas copernicanas, no que a Terra estaba no centro. Entón, aquí é onde sinala Bertrand Russell que o xiro kantiano, en todo caso, é unha contrarrevolución tolemaica. E sobre esta denominación por parte de Russell, San Martín sinala que precisamente esa contrarrevolución tolemaica era acuciante nese momento. Decíamos fai xa semanas, pero neste vídeo fai uns minutos, que na ilustración, precisamente críticos, na ilustración, como Diderot, criticaban, sinalaban como a crecente o crecente desenvolvemento incipiente científico, naquel momento denominado filosófico, esa nova concepción do mundo, froito do cientificismo que comezaba a avanzar, estaba despoxando ao mundo dos rasgos humanos, non? De repente ese mecanicismo imperaba, comezando a verse os animais, en xeral, todos os elementos da natureza e o propio corpo humano, como xa víamos en Descartes, como máquinas, despoxando todo eso de os valores humanos. Esta crítica que víamos que atopábamos nos autores da Ilustración, sin dúbida é a que dá resposta esta contrarrevolución tolemaica. Volve a ubicar o ser humano no centro, impregnando, cambiando o mundo. O mundo xa non é un mundo físico e mecanicista, de partes dunha máquina que funcionan, senón que sería un mundo de significados, un mundo de valores, un mundo humano. Aquí será onde conecte Marquardt esta idea coa da Lebenswelt husserliana, cando Husserl fala do mundo como mundo da vida, Lebenswelt, ¿no? como mundo cheo de valores, de estruturas de significación, de sentidos que nós creamos e que acaban consolidándose estando entre nós, non? E mediando as nosas relacións.
tanto entre persoas como co propio mundo, non? Ou con nós mesmos. Bueno, entón, logo xa de aclarar estes puntos do xiro antropolóxico e de describir o que era a antropoloxía fisiolóxica para Kant, decíamos a antropoloxía pragmática que era, non? Pois se ben a fisiolóxica era a que estudaba que é o que a natureza fixo de nós, e neste eido pois Kant ten unha serie de obras, sobre todo ao comezo, no que aporta interesantes, aínda que constreñidas ao contexto da época, ao contexto teórico e tal, sobre a raza ou sobre o transformismo. Nesta antropoloxía pragmática trataríase de o que nós fixemos de nós mesmos, o que nós podemos facer e o que nós debemos facer. Deixemos por un momento esta última pata da antropoloxía pragmática. Centrémonos nas dúas primeiras. O que nós fixemos de nós, non? As distintas configuracións culturais e sociais ao longo da historia e ao ancho da Terra, o que podemos facer de nós, as nosas posibilidades. Unha antropoloxía non debe constreñirse ao xa fáctico e consolidado, senón as posibilidades humanas, non? Ese humano como ser aberto ao futuro, ás posibilidades, aos proxectos. Trataríamos unha antropoloxía, se temos en conta estes dous elementos, como unha ciencia, pero unha ciencia de tipo observativa. Unha ciencia que observaría as distintas sociedades ou culturas ou individuos, o seu funcionamento, os seus costumes, os seus hábitos, a súa literatura, as súas expresións artísticas, manifestacións históricas ou incluso políticas, non? Esta observación faría que pois se foran construindo un sistema de coñecementos xerais e organizados. Esa é a vocación científica desta antropoloxía pragmática, non? E para Kant non só o trato cos outros, como entendemos nunha etnografía contemporánea, non sería a fonte desa ciencia, senón tamén pois a través da lectura de biografías, a través da lectura de historias. Bueno, lembremos que a vida de Kant transcurriu, dícese, na súa constreñido na cidade de Königsberg, non? El non viaxou para coñecer outras culturas, ni moito menos ao continente que levaba enriquecendo e abrindo o espazo epistemolóxico antropolóxico, non? Que era América. Ni moito menos. As súas fontes de información eran pois ese tipo de obras de narrativa, de máis tipo documentalismo ou, bueno, o que xa falamos, non? As fontes bibliográficas da antropoloxía esta incipiente que estamos abordando nestes séculos. Entón, trataríase de unha antropoloxía que é unha ciencia observativa que ao mesmo tempo ten uns fins utilitarios, pragmáticos, non? Serve para moverse entre a sociedade e facer que os nosos fins se implementen a través do trato cos demais. Ese sería o rasgo pragmático de Kant. Lembremos a diferencia entre pragmático, que sería esa capacidade de manexarse cos demais, non? De práctico, que aínda que en algún momento Kant denominase antropoloxía práctica a esta disciplina que el estaba conceptualizando, semella que esa denominación foi na deixando, abandonouna, quizáis porque práctico en Kant refírese á cuestión moral, non? A realización do que debemos facer, ao imperativo categórico e toda a súa teorización, non? Bueno, entón, se temos por un lado esa antropoloxía fisiolóxica presente xa na crítica da razón pura, se temos esa antropoloxía pragmática presente nesa obra publicada en vida, incluso na antropoloxía filosófica publicada por Stark logo do seu falecemento, onde temos propiamente a antropoloxía filosófica kantiana,
que ao final é o punto fundamental desta materia, non? Bueno, pois esta antropoloxía pragmática que decíamos, aquí onde retomamos este elemento tripartito desta antropoloxía pragmática, decíamos que abranguía o que nós fixemos de nós mesmos, o que nós podemos facer e o que debemos facer. Estas consideracións deben partir dunha consideración previa do que é o ser humano para ser fructuosas. E, dende logo, ese último componente do que debemos facer xa excede o eido da ciencia, non? Estaríamos xa no terreo da filosofía, que debemos facer, non? Estaríamos no terreo da moral, da filosofía moral. Entón, este é o punto no que a antropoloxía pragmática kantiana precisa, conecta con esa antropoloxía filosófica que se ve non está explicitada na súa obra, si a temos implícita neste estudo que fai Kant da antropoloxía pragmática, pero tamén di San Martín en moitas das súas obras xa precríticas das distintas obras que vai publicando dende a mocidade, non? Así, Kant establece no 1764 que a ética debe pensar o posto do humano no universo. Nas clases de lóxica do 1793, que publicará, decíamos, no 1800, non? Será aí onde se faga explícito xa de forma pública o xiro antropolóxico kantiano, concentra a problemática da filosofía na antropoloxía filosófica, non? O cal, se no 1764 lle deixaba a ética ocuparse dese posto do humano no universo, de remitir agora a filosofía a esa antropoloxía implicará que ética e antropoloxía estean ligados. Vemos aquí a importancia deste terceiro elemento da antropoloxía en Kant, non? Dese que debemos facer. A ética estaría intrínsecamente, esencialmente ligada a esa antropoloxía filosófica encargada de pensar o ser humano, non? Entón, outro elemento que atopamos na antropoloxía filosófica kantiana, e vemos aquí unha conexión con Rousseau que agora matizaremos, é o discurso da igualdade. Decíamos que para elaborar a antropoloxía pragmática precisase primeiro un discurso acerca de que é o ser humano. Trataríase entón dun discurso de igualdade. Vemos de novo os termos de Rousseau neste punto, non? Ese discurso da igualdade propio da antropoloxía filosófica sería previo e fundamentaría a dignidade humana. E aquí vemos de novo a conexión entre antropoloxía filosófica e ética en Kant. Decíamos que Rousseau e Kant están, bueno, Kant bebe moito da influencia de Rousseau, pero tamén se distancian. Entón, cal é a influencia de Rousseau en Kant? Que en ambos autores se atopa unha construción dun discurso de igualdade. Un discurso da igualdade dos seres humanos previo a outros estudos máis concretos sobre o ser humano, non? E, ademais, que subxace unha intención moral. Tratamos ao ser humano non só como un feito, senón como un feito que vale, non? Ten un valor. Pero, por outro lado, tamén hai unha diverxencia de Kant con respecto a Rousseau. Pois, mentre Rousseau defendía que o outro vale máis neste ser humano que é feito e é valor, o outro tiña máis valor, recordemos o que decía Rousseau do estado da natureza e do estado da sociedade, non? Para Kant sería a inversa. Kant, di San Martín, paga o prezo do concepto do progreso. El considera que implícitamente que o progreso da civilización occidental ubica como maior valor a propia civilización occidental con respecto a outras sociedades, non?
E, por outra banda, dentro da propia intención moral ou intención crítica, Rousseau é fundamental este elemento na súa antropoloxía, a intención crítica cara á propia sociedade de orixe do autor, mentres que para Kant primaría na súa antropoloxía, na antropoloxía pragmática, a intención pragmática, a intención de manexarse, a intención de coñecer aos demais para intentar conseguir os fins propios, non? Entón, outra dificultade ou un problema desta antropoloxía, xa unha vez debullada, unha vez analizada, penso que vou cortar o vídeo neste punto para asegurar que non se vaya a cortar logo polo medio. Continuamos entón, agora xa garantindo que non se vai cortar. Eso agardo. Ben. Decíamos, a antropoloxía kantiana xa temos entón estudada, xa temos analizada as distintas denominacións que adquire e o sentido desas denominacións. Teríamos unha antropoloxía fisiolóxica, teríamos unha antropoloxía pragmática e teríamos, por último, unha antropoloxía filosófica que, se ben non está explícitamente desenvolvida, si emerxe a través do estudo das súas obras, como o que fai San Martín, e que nos leva a ver unha disciplina, unha antropoloxía kantiana, que sería entón múltiple e que presenta unha serie de problemas como disciplina. Por un lado, que como entendemos esta antropoloxía como ciencia, non? Por outro lado, como ubicar, como constituir esa filosofía primeira a que Kant fai referencia cando acomete ese xiro antropolóxico. Vale, sobre o punto da ciencia, temos que entender que Kant fai unha distinción entre as ciencias deductivas, que serían aquelas que operan a priori, teríamos aquí, por exemplo, a matemática ou a lóxica, establecerías unha serie de axiomas e unha serie de concatenamentos deductivos, e logo as ciencias observativas, que serían aquelas que actuarían a partires da observación, de recabar datos empíricos. A antropoloxía pragmática non a podemos ubicar nunha ciencia deductiva. O require desa recollida de observacións, é unha ciencia observativa. Se a antropoloxía pragmática é unha ciencia observativa, como ubicala como filosofía primeira, cando para Kant a filosofía pura, aquela que se establecía a priori, na que non había, non se partía de acumulacións de datos empíricos, era a que ocupaba o corazón da súa filosofía, non? Entón, temos nestas leccións sobre lóxica do 1793, onde decíamos que se explicita este xiro, non? Temos unha distinción que San Martín nos sinala como clave para resolver este problema. Esa distinción é aquela que fai Kant entre filosofía como filosofía en sentido técnico ou en sentido escolar, académico, que sería aquel, quero dicilo correctamente, un sistema de coñecemento da razón por conceptos, fronte a esta filosofía académica, teríamos unha filosofía mundana, que sería a ciencia que se encargaría de escoller fins de establecer eses últimos fins da razón humana, non? Sería, vemos aquí a connotación ética deste elemento, non? Esa sería a filosofía mundana. E sería neste punto no que radicaría esa antropoloxía kantiana. Se dentro da antropoloxía pragmática tiñamos, segundo el,
o estudo do que nós fixemos de nós, do que nós podemos facer e do que debemos facer, entón teremos unha antropoloxía como unha ciencia que non só é observativa, senón que é reflexiva. Non só se limita a acumular observacións empíricas, senón que se adica a reflexionar, a flexionar sobre sí, e sería, polo tanto, neste elemento que excede a ciencia no que radicaría a posibilidade desa fundamentación da filosofía na antropoloxía filosófica. Aquí, San Martín recupera tres conceptos dos que xa falamos, que son fundamentais en Kant e que nos serven para atopar un paralelismo con estes tres elementos da antropoloxía que víamos, non? Son os conceptos relativos ao saber que Kant divide ou matiza en tres vertentes. Por unha banda estaría a Geschickkeit, que sería esa destreza de tipo técnico, non? Ese saber facer. Logo estaría ese Klugheit, sería unha prudencia ou unha perspicacia, creo que traduce San Martín en algún momento. Esta xa non sería ese saber facer, senón sería ese saber comportarse, ese saber ubicar aos demais segundo os nosos fins. Pero sobre todas elas coloca Kant un terceiro, non vou dicir nivel do saber porque parecería que estamos xerarquizando, pero sí unha vertente do saber que sería superior ás demais, aínda sen establecerse esa xerarquía, que sería a Weisheit, a sabiduría. A sabiduría como o saber do sabio. Ese estaría por enriba da destreza, estaría por enriba desa prudencia. Sería, por decilo así, o saber supremo. Do mesmo xeito, esta inclusión desa sabedoría na antropoloxía filosófica, a inclusión desa filosofía, desa consideración da filosofía como filosofía mundana, como ciencia dos fins últimos do ser humano, da antropoloxía como unha ciencia reflexiva, non só observativa, esa terceira pata, esa reflexión, ese elemento ético, sería o que permite, finalmente, acometer o xiro kantiano, non? O que nos permite garantir a antropoloxía como o fundamento do resto do sistema filosófico kantiano, non? O que permite ubicar a antropoloxía como filosofía primeiro. E aquí sí que falaríamos, retomo unha cuestión, creo lembrar que saía no capítulo primeiro ou segundo, aquí xa teríamos que a filosofía do ser humano, falábamos sobre a conflictividade da denominación desta disciplina, a antropoloxía filosófica, a filosofía do ser humano, sinónimo, pasa a fundar a filosofía convertendo a esta nunha filosofía antropolóxica. Importante non confundir filosofía antropolóxica con filosofía do ser humano. Sería esta filosofía na cal a antropoloxía filosófica ocupa o seu fundamento, a que se pode denominar xa filosofía antropolóxica. E ata aquí chega este tema que é un tanto arduo e remata cunha breve recapitulación destas antropoloxías kantianas, non? Dicindo que a antropoloxía pragmática kantiana sería como unha especie de antropoloxía social e cultural como a que coñecemos, mas que cambiaría a aproximación sistemática e conceptualizadora sobre a que se fai ese estudo, non? Se ven na antropoloxía social e cultural, se partiría de
dun estudo da acomodación das distintas culturas á natureza, pois no caso de Kant, nesa antropoloxía pragmática, parte dun esquema de pensamento baseado nas potencias da alma de Vanguard, bueno, en fin, que non se podría traducir exactamente esa antropoloxía pragmática como antropoloxía social cultural, é que desde logo ese nivel de sabedoría que acabamos de dicir, ese nivel de Weisheit, o feito de que estea por riba dos outros, da Klugheit, que sería a que propiamente abordaría a antropoloxía pragmática, o feito de que Kant inclúa esa importancia de que o saber do home, de que, digamos, tocando xa outro punto, non? Que o imperativo categórico estea por riba da nosa condución no mundo e da manipulación dos demais, non? Para Kant é inconcebible que a Klugheit se coloque por riba dese imperativo categórico, non podemos utilizar os demais como medios, senón como fins en sí mesmos. Este elemento será a que distinga esta sabedoría distinguiría a antropoloxía kantiana de unha reducción simple a unha antropoloxía social e cultural. E outro punto que está un pouco tocado por riba e a miña opinión non se entende moi ben, non? Que ese estudo do sentido do home, da determinación do home en Kant non é algo que se estude individualmente en cada individuo, senón que é unha cuestión que se desenvolve na especie humana e que, polo tanto, a propia misión da especie cambia ao longo da historia, polo cal esta antropoloxía filosófica kantiana require dunha filosofía da historia. Con este breve apuntamento que un pouco conclúe o estudo da antropoloxía en Kant, que liga a antropoloxía filosófica e filosofía da historia, que decíamos que eran dous elementos que en principio parece que non son facilmente conxugables, porque se ven unha parece intentar aproximarse ao que o ser humano é de xeito estable, a outra parece tirar por terra esa posible estabilidade, pois facendo referencia a unha serie de cambios no ser humano, na especie humana, que parece difícil conxugar cunha simplificación esencialista do ser humano, non? E xa por último anota aquí que este esquema tripartito do coñecemento, do saber que temos en Kant, esa destreza, prudencia e sabedoría, ese Geschickheit, Klugheit e Weisheit en Kant, ten o seu eco na Escola de Frankfurt, en concreto na teorización de Jürgen Habermas sobre os intereses do saber, que xa mencionamos no seu momento, simplemente repetimos así moi rápido. Teríamos o interese técnico, teríamos o interese práctico, que neste caso práctico fai referencia a ese pragmático en Kant, non fai tanto referencia a ese práctico en Kant, non? O que decíamos, práctico en Kant implica a moralidade, pragmático implica a prudencia, o digamos o saber manexarse cos demais. É que para Habermas estaría por riba un saber con interese emancipatorio que sería o da filosofía. De novo vemos como este esquema tripartito, distintos nomes, distinto uso desta teorización, en concreto falando dos intereses do saber, un elemento fundamental en Habermas, como de novo se ubica por riba ese interese emancipatorio, que é un trasunto da sabedoría en Kant. E aquí sí que xa por fin non podo creer que non se cortara a grabación. Estou moi contento. Rematamos este capítulo. No seguinte abordaránse os desenvolvementos antropolóxicos implícitos ou non tan implícitos no século XIX, no que atopamos a filosofía da sospeita. Verémolo no seguinte vídeo.